Ola, benvidos a Faladoiro, programa de debate, de análise de Correo Televisión. Tamén saudamos os telespectadores do Barbanza que nos ven a través do canal 27 e os ointes de Radio Obradoiro. Hoxe acompáñanme neste plató, nesta mesa de Faladoiro, tres deputados do Parlamento de Galicia. María Seoane, do Grupo Popular. Que tal, señora Seoane? Moi boas, moi ben. Polo Grupo Socialista está connosco Carme Gallego. Que tal, señora Gallego? Moi ben, moitas gracias. E polo Grupo do Bloque Nacionalista Galego, Bieito Lobeira. Que tal, señor Lobeira? Bueno, imos indo. Ben, pois vamos a comezar coa viaxe do presidente da Xunta. Acaba de regresar, ou está a piques de regresar de América. Visitou 4 países: Uruguai, Argentina, Brasil e Colombia. A súa viaxe tiña por obxecto principal impulsar as relacións comerciais, económicas, e tamén visitar a colonia galega. Eu quería que me fixesen un balance aínda probablemente non pode ser porque non coñecemos exactamente os resultados. Como decía, acaba de chegar, aínda el non fixo nestes intres aínda ese balance, pero un pouco o significado destas viaxes, se son útiles ou non. Señora Seoane. Bueno, desde o meu punto de vista, desde o punto de vista do Grupo Parlamentario Popular, por suposto, son necesarias, útiles, eu diría que imprescindibles nos momentos como os actuais, no que a economía de España e de Galicia está a atravesar uns problemas tan importantes como os que temos, de crise económica en todo o país, e eu creo que estas viaxes con Sudamérica, con Latinoamérica, son fundamentais precisamente porque hai moitísimos vínculos que nos unen tanto a Brasil como a Uruguai, como a Argentina, como a Colombia, e ademais é unha especial oportunidade para promocionar Galicia no exterior e para obter aqueles resultados que, entre outros, se obtiveron na última viaxe do presidente Núñez Feijóo a México. Eu creo que esos son datos a valorar positivamente. Nós, desde logo, opinamos que logo de que o presidente Feijóo faga ese balance que todos estamos agardando, xa sabemos algunhas dos réditos conseguidos nesta viaxe, por exemplo, un contrato xa en Colombia, logo da reunión co presidente de Colombia onte, do fundador dunha das empresas máis importantes de Colombia, el presidente honorario, a empresa ICEAXA, e eu creo que é importante todo este tipo de promoción exterior da nosa valía como país, que é Galicia. Como ven vostedes, señora Gallego? Bueno, pois a min o primeiro que me gustaría é que o presidente Feijóo realmente comparecera, e fixera balance dos viaxes que fai ao estranxeiro, porque cada vez que viaxa, o presidente Feijóo nunca acude despois ao Parlamento para dar conta dos resultados desas viaxes. E eu creo que ese é un moi mal xesto por parte do presidente da Xunta, que ningunea o Parlamento e, polo tanto, non permite o debate cos demais grupos políticos para facer, en vez de nun plató de televisión, pois no Parlamento, onde somos os representantes de toda a ciudadanía, o balance desas viaxes. E, en segundo lugar, eu creo que xusto neste momento, no que estamos en unha situación de recesión económica, e donde o goberno de Mariano Rajoy, tamén do Partido Popular, como o señor Feijóo, acaba de adoptar o máis duro recorte de dereitos e de prestacións á parte máis débil da sociedade e da democracia, o presidente da Xunta debera estar en Galicia explicándolle ás galegas e aos galegos e, por suposto, no Parlamento, como vai a afectar a economía galega e as persoas que viven en Galicia estes recortes do señor Rajoy, e que posición vai tomar o presidente da Xunta, se vai a poñerse do lado dos galegos e das galegas ou do lado do Partido Popular. Por lo tanto, me parece que non é o momento oportuno para facer estas viaxes, e, ademais, o propio presidente Feijóo, cando renuncia a ir a Venezuela e dice que pode solventar as xestións con Venezuela desde Galicia, pois creo que precisamente ele xa está dando a resposta. Seguramente tamén esas xestións de ámbito económico que todos desexamos que sexan fructíferas para o noso país se podían solventar desde Galicia, como o caso da de Venezuela, porque entrevistarse con Repsol
pois non me parece que faga falta ir a facelo ao outro lado do Atlántico, creo que o podemos facer aquí. E por outra parte, en canto aos resultados das viaxes, de momento, de México e de Pemes, non temos ningún coñecemento, desgraciadamente, os grupos da oposición, a pesar de que vimos reiteradamente solicitando no Parlamento ese acordo que se fixo, que nós desexamos que sexa bo para Galicia, pero que non podemos opinar sobre el porque non o coñecemos, porque o presidente da Xunta ocultalle á oposición política no Parlamento de Galicia esas, dice, que acordos que ten con esta petrolera mexicana. Señor Robeira. Sí, o señor Feijóo é un señor curioso, non? É un señor curioso. É un señor que non fai, mas intenta aparentar que fai, sin facer, ou mellor dito, desfacendo o que hai. E nese contexto onde embarco eu a viaxe que fixo a Sudamérica como un acto encadrado nunha estrategia de pura propaganda. É simplemente venda de fume para construir precisamente unha cortina de fume que oculte o drama que está a vivir a sociedade galega, o drama que está a vivir este país precisamente como consecuencia das políticas que o Partido Popular dende o Goberno Español e dende a Xunta de Galiza está a pôr en marcha. Unha ocultación, por tanto, da situación actual con enormes doses de propaganda e logo unha viaxe até onde coñecemos ben pintoresca, non? Porque os dados que nos dan, que coñecemos polos medios de comunicación, son os seguintes. Chega a Colombia este señor e di que vai haber acordos en materia pesqueira. A mí gustaríame saber cales son os intereses galegos pesqueiros en Colombia, porque non os hai. Non os hai. E, curiosamente, vai a Argentina e Uruguai, que ali sí que temos intereses pesqueiros e unha parte da flota galega ameazada, en concreto no Atlántico Sur, frente a Malvinas e demais, e acosada precisamente por eses estados, e a pesca non existe nesa cuestión. Ou chega a Brasil, por poñer un exemplo, e a súa preocupación, naturalmente, é a filial de Repsol en Brasil. Parece que este señor, máis que presidente de Galiza, é o delegado do goberno español para interesarse por investimentos españois. Pero non por Galiza. E máis, non resulta lóxico que en Brasil, onde temos unha vantaxe competitiva respecto do resto do Estado, como é o uso da lingua galega, en relación pois co Brasil, pois este señor non pronuncia unha palabra de galego e se dedica a facer as declaracións públicas e as reunións, iso sí, asistido de traductor, que xa hai que botar valor, en perfecto español. Pois, francamente, Brasil é unha potencia emerxente, temos a vantaxe de que compartimos un mesmo sistema lingüístico e algo podría dar de si iso. Pois, nin iso. Quer dicir que hai con todo isto, pois propaganda, esta viaxe é pura propaganda, preelectoral, ademais, e iso sí, propaganda custosa, con cartos que pagamos todos e todas. Señora Seoane, a réplica. Bueno, era de esperar as críticas da oposición ás viaxes do presidente. Eu creo que deberíamos de ter máis respeto institucional pola figura do presidente da Xunta, que é o presidente de todos os galegos e galegas, e que está ali a promocionar, a atraer investimentos en Galicia, a favorecer a exportación dos produtos galegos, a favorecer a internacionalización das empresas de Galicia nestes 4 países, no que, insisto, temos especiais vínculos de afinidade con cada un destes países. Efectivamente, un dos vínculos con Brasil, unha das grandes potencias económicas mundiais, é a lingua. E eu sí que teño escoitado en determinadas ocasións falar en Brasil ao presidente en galego, noutras en español, porque tamén forma parte das nosas dúas linguas. Por lo tanto, ningún problema, señor Bieito Lobeira, en falar tanto galego como español. Pero non me vou a ir por eses argumentos que eu creo que efectivamente son unha cortina de fume que intenta por o Bloque Nacionalista Galego, que eu creo que son argumentos vacíos, vacuos, que non van máis alá de facer unha crítica a un galego como a nos que é o señor Núñez Feijóo. Quero dicir, el pode falar o galego e pode falar o español. Insisto, o importante de todas estas viaxes do señor presidente é o favorecemento da internalización, da expansión, da exportación dos produtos galegos e das empresas galegas no exterior. E eu creo que isto deberíamos estar remando todos no mesmo rumbo, tanto aos partidos da oposición como o Grupo Parlamentario Popular, que, insistimos, estamos abogando pola recuperación dunha economía que foron outros os que a botaron a pique. Foron o Partido Socialista Obreiro Español
apoiado en todo momento polo Bloque Nacionalista Galego, en cada unha dos momentos que tivo que apoiar os orzamentos do Estado, aí estaba o Bloque Nacionalista Galego apoiando as desfeitas que agora temos que intentar resolver nestes momentos de especial dificultade. Polo tanto, atraer inversores eu creo que non está mal, sexan de Colombia, sexa favorecendo o sistema pesqueiro en Colombia, tamén, porque non, expandirnos a outros países, como estamos facendo tanto en Argentina como en Brasil e Uruguai. Polo tanto, eu creo que non é criticable, outros facían outra serie de viaxes bastante máis custosas a cambio da nada, a máis absoluta. E para os que dubidan daqueles acordos que se tomaron en México, pois aí están os acordos con Pemex, que eu creo que si foron suficientemente explicados polo presidente, e si rogaría a señora Gallego que non intente despistar con respecto das comparecencias do presidente no Parlamento, porque o presidente ven cada mércores a dar conta no Parlamento de Galicia aos señores da oposición. E eu creo que este Parlamento de Galicia nesta legislatura ten feito bastante máis traballo que no resto de todas as legislaturas xuntas, un traballo, por suposto, que hai que recoñecer tanto os grupos da oposición como o Grupo Parlamentario Popular. O número de iniciativas desta legislatura no Parlamento Galego duplica o resto de todas as iniciativas de todas as legislaturas anteriores, por lo tanto, eu creo que sería favorable para todos non facer ese tipo de alusións a unha falta de democracia que eu creo que sí nos temos dado todos os galegos e galegas ao longo destes 30 anos. Sí. Queda uns pouco tempo, non sei se queren comentar algo máis, pero sí, moi brevemente, xa hai ademais por alusións, para poder tratar outros temas. Eu creo que o viaxe do presidente Feijóo resúmese en dúas frases. Un viaxe claramente electoralista e un viaxe que non serviu para tocar os problemas da xente de Galicia. E un viaxe ademais feito no peor momento da situación económica para o noso país. Mira, señora Seoane, o presidente da Xunta ven unha vez cada 15 días ao Parlamento de Galicia a contestar as preguntas que lle fan os dous portavoces da oposición, obligado porque é a sesión de control. Nunca, desde que é presidente da Xunta, cada vez que saiu ao exterior, viu ao Parlamento a dar explicacións de viaxes. Contrariamente ao que facía o presidente da Xunta do goberno anterior, Emilio Pérez Touriño, que cada vez que saía ao estranxeiro a facer unha viaxe en representación de Galicia, viña e daba conta desas viaxes diante do Parlamento de Galicia e podíamos ter ese debate ali no Parlamento, que é onde se representa o pobo. E o Parlamento seguramente ten moitas iniciativas nesta legislatura, precisamente iniciativas gracias á produción abundante que fai a oposición, tanto o Grupo Socialista como o Bloque Nacionalista Galego. Sabe do que tiña que estar falando o presidente da Xunta estes días? Deses 1.625 millóns de euros que lle vai costar a Galicia este ano o recorte do señor Feijóo, ou deses 225 millóns de euros menos que vamos a ter no orzamento do ano que ven, gracias ao señor Rajoy, por culpa dese descenso que temos que facer na reducción do déficit do 1.1 ao 0.7 no PIB. Diso é do que tiña que estar falando o presidente da Xunta e non destas cousas etéreas das que non sabemos nada, porque vostede fala de Pemex e dos acordos e de non sei cantas cousas, pero resulta que pedimos, se está tan ben o acordo con Pemex, se é tan bo, e é certo que temos que felicitarnos todos, que problema ten o presidente da Xunta en trasladar ao Parlamento de Galicia ese documento? Que problema hai en ensinarlo aos partidos da oposición para que todos poidamos congratularnos desa maravillosa xestión do presidente da Xunta? Si nós queremos que ese acordo saia ben, pero queremos velo, porque o presidente da Xunta, por desgracia, para nós non é unha persona fiable, porque cada vez que nos conta algo, nos está ocultando información, e o vivimos en moitos dos procesos que levamos vivindo nestes 3 últimos anos largos xa de goberno de Galicia. Por lo tanto, que dé a cara, que dé explicacións e que nos ensine os documentos, que nos queremos creer na súa palabra e queremos creer na súa xestión, pero necesitamos vela. Xa que pasamos a falar tamén de axustes, eu xa engarzaría e falaría de hoxe no Congreso convalidouse o decreto do Goberno polo que se aprobaba este recorte de 65.000 millóns en 2 anos. O Montoro, ministro de Facenda, decía que a
que non hai cartos, que o Estado non ten cartos incluso para o mellor atender algúns servicios. Quería que podemos seguir por aí, señor Lobeira. Sí, iso é o que dicía o señor Montoro, que, por certo, ten un parecido físico a Gargamel, pois moi acusado, pero que non é o único, porque de guindos até na voz se parece a este outro como é Gollum, non? En canto incluso falando do propio tesouro, non? Como facía na película do Señor dos Anéis este persoeiro. Imos ver, todo isto está fundamentado en base a unha grande mentira que este ministro e o conxunto do goberno están trasladando e que se citou no propio Congreso dos Diputados. A grande mentira é non hai diñeiro. Non hai diñeiro. Aparte de ser unha moi desafortunada expresión para mesmo botar fora esa confianza nos mercados tan reclamada por parte do propio goberno do Partido Popular, non é certo que non haxa diñeiro. Hai diñeiro. O diñeiro non se queima nun forno. O diñeiro existe. O que pasa é que o diñeiro está cada vez máis concentrado en menos mans. Pero diñeiro haino. Acontece que ao pobo se lle exprime como un limón, se lle sacan os cartos e se lle dan os cartos ás grandes corporacións económicas e á banca. Daquela, diñeiro hai, pero concentrado en moi poucas mans. E aí é onde encaixan estas medidas do goberno español que son cruéis, que son inhumanas, que son irresponsáveis e que van facer e van provocar moito sofrimento, padecemento na inmensa maioría da sociedade do Estado español, máis centrados no caso galego, as consecuencias van ser xa devastadoras. Porque somos un país de 2.700.000 habitantes, porque deles 600.000 persoas son pensionistas e cobran as pensións máis baixas do Estado español. Eu quero lembrar que, por exemplo, hai 166.000 viúvas en Galiza que teñen unhas percepcións inferiores a 500 euros. Hai pensións de 250, de 300 euros. Quero dicir, onde a xente non é que viva, malvive, sobrevive. É neste contexto onde estes señores do Partido Popular, sin ningún tipo de escrúpulo, impoñen unhas medidas que son absolutamente drásticas, que son contraproducentes porque non van levantar a economía, non a van levantar, van a fundir máis, van crear máis desemprego, miseria e empobrecemento da sociedade. No caso do IBE, espectacular, quero dicir, o Partido Popular dá igual a súa palabra, dá igual os compromisos electorais, dá igual as propias campañas que teñen feito, pero actúan con obediencia frente ao que lles ditan dende a Unión Europea, a señora Merkel e compañía, e non lles importan os resultados prácticos na sociedade. Desde logo, neste contexto, é tempo de resposta na rúa. De resposta na rúa. Hai movilizacións convocadas e hai que lle parar os pés a un Partido Popular que, como digo, non ten escrúpulos en provocar que a xente sufra. Toda a sociedade galega, isto implícanos a todos. Pensionistas, traballadores, desempregados, mocidade, mulleres, absolutamente a inmensa maioría da sociedade galega vai padecer e moito por este goberno do Partido Popular. Non estamos reclamando que se faga un referendo. Que medo lle hai a democracia por parte do Partido Popular. Estas medidas non estaban en ningún programa electoral. Estas medidas sacas da manga o PP e imponas coa forza da súa maioría absoluta. Pero a xente non votou isto. Non votou este programa económico. Non votou este tipo de medidas. Todo o contrario, o Partido Popular prometía outras cousas e agora impón outras moi diferentes. Por tanto, isto hai que respostalo. Hai alternativas frente a esa banca privada, hai banca pública galega que sí se pode poñer en marcha se houbera vontade política, o que pasa que o PP, tan fanático el, nos di, non, aquí é unha cousa anticuada, é unha cousa de Europa do Leste, e non é certo, hai outra política fiscal que se pode poñer en marcha, pero os amigos do PP, as grandes fortunas do Estado español, pois claro, iso significaría que terían que pagar máis impostos. Hai outras medidas de austeridade que se poden poñer en marcha, vínculo das diputacións provinciais, a Casa Real Española, o Exército Español, as delegacións territoriais do Estado en Galiza e así sucesivamente. Pero temos isto, e frente a iso se digo, hai que lle parar os pés na rúa tamén se fai falta. Señora Sebane.
Bueno, pois menudas consignas, non? Agora, de repente, o Bloque Nacionalista Galego abandera as reclamacións daqueles pobres pensionistas, por exemplo, aos que vostedes non apoiaron en subidas precisamente das pensións, sino en todo o contrario, cando Zapatero lle rebaixa as pensións aos pensionistas, se conxelaron as pensións, e, polo tanto, o que isto conleva é a unha rebaixa no poder adquisitivo de todos os homes e mulleres pensionistas deste país. Aí estaban calados e ninguén sacaba as pancartas, nin o Partido Socialista Obreiro Español, nin o Bloque Nacionalista Galego. Agora, cando ven un Partido Popular responsable, que fala vostede dos programas poden falar os bipartitos, que tiran a basoira os programas cos que se presentan ás eleccións e pactan un pacto de goberno que non ten nada de semellante cos programas cos que se presentan ás eleccións. Polo tanto, non nos debos, por favor, vostede non nos pode dar leccións de programas. Efectivamente, o Partido Popular, con responsabilidade, como faría calquer goberno responsable, está a adoptar unha serie de axustes obrigado polas circunstancias, porque se o Partido Popular se atopara cun 6% de déficit de seguro non iba a facer esta serie de axustes. O que pasa é que encontrou 3 puntos máis de déficit do que decía o Partido Socialista Obreiro Español cando marchou do goberno. Polo tanto, desde un punto de vista responsable, e para que non teñamos que sufrir pois un rescate total de España, por exemplo, como outros países teñen sufrido, para que non teñamos que recortar en outra serie de aspectos como os aspectos sociais, estáse facendo unha serie de axustes, pois, por exemplo, coa paga extra dos funcionarios, por certo, unha paga extra que non afectará a determinados niveis de salarios e que non afectará máis alá en unha restricción temporal da paga extra. Por lo tanto, con toda a dor que lle supón a un goberno que efectivamente non quería subir o IBE, non quería subir o IRPF, pero que ten que facelo por responsabilidade e porque este país non vaya á ruína total. Polo tanto, eu espero que desde unha oposición responsable non se faga demagoxia a que vostedes tan acostumados a sair a incendiar as rúas coas pancartas porque aquí a xente sabe que hai un responsable máximo nesta catástrofe económica que nos aborda a todos neste momento, que é o goberno do Partido Socialista Obreiro Español. Pon vostede algún exemplo como o recorte do exército español, si se está recortando, onte mesmo salían os datos de que se recortan en 20.000 efectivos, e vostede di que non, pero bueno, eu lle digo que onte saliu precisamente, é unha proposta, elevarase a cabo. E segunda cuestión que vostede poñía de exemplo, para contrapoñer o que vostede di, non se rebaixa e non se tocan as pensións. E non vayan por aí, mentíndolle e confundindo a xente. Non se rebaixan as pensións, nin se tocan as pensións. Polo tanto, a única vez que se tocaron as pensións neste país, conxelándoas, foi o ano pasado polo señor Zapatero. A mí me gustaría que a oposición de vez en cando recoñecese algo do traballo feito, por exemplo, en Galicia, porque a verdade é que debería de ser un honor para nós poder decir que aquí en Galicia se levaron a cabo unha serie de axustes efectivamente moi dolorosos para todos os cidadáns galegos e galegas, pero que agora vemos efectivamente as súas consecuencias prácticas. Logo de 3 anos de axustes continuados, de asustarse o cinto todos os galegos e todas as galegas, insisto, que non é que o faga o Partido Popular, é que o esforzo foi feito polos galegos e polas galegas durante 3 anos, agora estamos atendendo a máis dependentes que nunca, máis que facía o bipartito, pasamos a atender a máis de 61.000 dependentes en Galicia, pasamos a unha ratio de, por exemplo, en educación, mellorando a educación e mellorando OSE con 27 titulacións máis que anunciaba o Conselleiro de Educación en formación profesional, mellorando as ratios de fracaso escolar, pasando dun 26% que tiña o bipartito no fracaso escolar a un 20,5% nestes momentos de fracaso e de abandono escolar. Por lo tanto, a min gustaríame que de vez en cando podéramos poñer como exemplo aquelas políticas responsables que se teñen adoptado, entre outros, en Galicia, e contrapoñedas a outras políticas irresponsables que nos teñen levado a esta deriva económica. Por lo tanto, agora
efectivamente hai que tomar decisións dolorosas, que estou segura de que o presidente Rajoy non lle gusta en absoluto, porque efectivamente tiña comprometida a súa palabra, sí, pero con outros datos económicos cos que mentiu o Partido Socialista Obreiro Español no goberno anterior. Polo tanto, se pasamos dun 6 a un 9, como vostedes comprenderán, haberá que tomar outra serie de medidas e de asustes que non estaban previstas pola mentira inicial dos socialistas. Señora Gallego. Sí, bueno, eu creo que todo o mundo na rúa sabe perfectamente que estas medidas non sirven para solucionar nada e, polo tanto, que son medidas que o único que van facer vai ser facernos a todos máis pobres, pero que non van a sacar o país nin da recesión na que está, nin van a servir para crear emprego. E iso é Vox Populi. Tamén todo o mundo na rúa sabe ou debe saber que o presidente Feijóo votou a favor destas medidas no Consello de Política Fiscal e Financeira. Entrou dicindo que iba a defender a Galicia a ese Consello e saliron defendendo ao señor Rajoy. En canto aos recortes que se fixeron en Galicia, por suposto, o señor Feijóo é o campeón dos recortes nestes pouco máis de 3 anos de legislatura. Temos, por exemplo, a aposta pola educación pública e a sanidade pública do señor Feijóo, con 2.000 persoas menos traballando nestes dous sectores, o emprego público que se destruiu. Dese emprego público que se destruiu, o 80% foi en sanidade e en educación. Ou temos, por exemplo, que de cada 5 persoas que teñen dereito a prestación de dependencia, 3 delas están aínda sin poder percibila. Somos a segunda comunidade autónoma con peores datos, segundo os datos que acaban de sair publicados o 1 de xullo deste mesmo ano. Falaba a señora Seoane de que a culpa é do señor Zapatero, a culpa sempre é do señor Zapatero, e de que o Partido Socialista mentiu. Eu creo que ese discurso xa se lles vai agotando. Os que mentiron foron os do Partido Popular. Mentironlle na campaña electoral á cidadanía deste país, enganáronos, dicindolles que iban a facer unhas cousas e agora fan xusto as contrarias das que dixeron, e siguen mentindo agora, porque tratan sempre de disfrazar a realidade con palabras que sonen distintas. Os recortes chamanlle axustes, ao rescate chamanlle que nos van a dar un crédito da Unión Europea. Miren, señores do Partido Popular, eu creo que os ciudadanos de Galicia, os ciudadanos de España, pois non son tontos e saben o que están pasando e saben perfectamente os funcionarios como están perdendo poder adquisitivo, saben as familias en xeral como están perdendo poder adquisitivo, saben que este incremento do IVA vai provocar menos consumo e, polo tanto, máis recesión e, polo tanto, a economía non vai medrar. Tamén saben, por certo, que hai outras maneiras de facer política, porque hai outros presidentes de comunidades autónomas que fan cousas ben distintas ás que fai o señor Feijóo en Galicia. Mentre o señor Feijóo en Galicia aplaude as medidas do señor Rajoy, e os deputados do Partido Popular galegos aplauden as medidas do señor Rajoy, o señor, por exemplo, presidente da Comunidade Autónoma do País Vasco, pois non aplica o pago aos medicamentos, ou o presidente da Comunidade Autónoma de Andalucía non aplica o recorte aos funcionarios, e temos moitos outros exemplos dos que poderíamos falar, porque miren, todos somos conscientes de que estamos nunha situación difícil e o Partido Socialista é un partido responsable que ten ademais sempre a vontade e a capacidade de poñerse no sitio do goberno porque é un partido de goberno. Pero neste momento no que hai que facer unha política económica forte para poder recuperar o noso país e para poder crear emprego e crear riqueza, se poden facer outras políticas, e outras políticas se poden facer pola vía dos ingresos, porque solo axustando, solo recortando, solo sacándolle a parte máis débil da sociedade, o país non vai salir, e ademais o recoñece o señor Rajoy, o recoñece o propio señor Rajoy, que vamos a chegar aos 6 millóns de parados. Por que non aproveitamos este momento para subirlle os impostos ás rentas máis altas ou ás grandes fortunas, ou porque non lle poñemos impostos ás grandes corporacións ou porque non facemos taxas bancarias, porque non facemos unha política distinta pola vía dos ingresos para intentar sair desta recesión económica e facer que haya ese crecemento económico que nos ten que levar a crear emprego. Sabe por que non? Porque ustedes están aproveitando esta recesión económica, esta situación, para aplicar a súa ideoloxía máis conservadora que nunca se atreveron a aplicar. Realmente o que está pasando cos servicios públicos e coas prestacións e cos dereitos públicos na sanidade, na educación e na dependencia non é nin máis nin menos que a aplicación da ideoloxía do Partido Popular, que é deixar estas prestacións en mans do negocio privado. Aí sí
se están aplicando vostedes e a xustificación e o envoltorio é a recesión económica, pero en realidade o que está pasando é un problema de ideoloxía. Están aplicando vostedes a súa ideoloxía máis conservadora. E non busquen excusas na recesión, porque hai outras maneiras e hai outros países na propia Unión Europea que están aplicando outras políticas, que podería aplicar tamén España. Non o está facendo porque ten unha ideoloxía conservadora e está aproveitando a recesión económica para aplicar esa ideoloxía extendida en todos os seus ámbitos. Señor Lobeira. Sí, dende logo, María, tendes que estar desesperados no Partido Popular para manter este tipo de discurso. Eu, desde logo, non veño aquí, como dixeches, a dar leccións a ninguén sobre o que ten que facer, nin a pontificar sobre nada. Traslado a análise do Bloque Nacionalista Galego sobre a situación dramática e crítica que se está a vivir. Pero o que non fago é mentir. Eu desafío que me digas en que momento o Bloque Nacionalista Galego apoiou medidas en Madrid no Congreso dos Diputados de recorte das pensións. Desafío a que o digas, porque o dixeche. Entón, espero que ou te retractes ou entendas que iso que acabas de dicir é mentira. E o que si sei foron, nos últimos 2 anos, medidas propostas polo goberno español do PSOE que gozaron do apoio do Partido Popular aínda estando na oposición. A modificación da Constitución Europea, da Constitución Española, o déficit cero, a modificación da LORCA, o FROP, o proceso de bancarización e así sucesivamente. Por tanto, o grosso da política económica que efectivamente nós sempre nos opuxemos, que procede do goberno dos últimos 2 anos, ano e medio do goberno Zapatero, gozou do apoio do Partido Popular aínda estando na oposición. Entón, a ver se nos aclaramos, porque claro, logo dis, non é que estas medidas que se están tomando agora son precisas para evitar que non haxa recortes sociais. E eu pregúntome, entón non houbo recortes sociais aquí? Eu pregunto se unha reforma laboral salvase, que prácticamente abarata, casi pon gratuito o despedimento, que degrada as condicións de vida e de traballo de milleiros de persoas. O que facedes, por exemplo, no ámbito da sanidade, é que aquí até as ambulancias agora só van ser públicas e gratuitas para servizos urxentes, se alguén ten un accidente ou un ataque nun momento. Agora, para facer sesións de quimioterapia, para diálises, rehabilitacións, etc., hai que pagar. Iso non é un recorte social. Ou o medicamentazo, non é un recorte social. Ou o recorte de persoal sanitario, non é un recorte social. Ou a atención á terceira idade. Agora te se está cronometrando nos centros da Consellería de Traballo e Benestar durante canto tempo se lle dá de comer a unha persoa dependente que non pode facelo. Porque sei que se gasta demasiado tamén en materia de benestar. Falo dos centros públicos dependentes da Consellería de Traballo e Benestar. Por tanto, e o tema dos pensionistas. Home, con independencia de que se lle baixe ou non se lle baixe aos pensionistas neste momento, se lle subes o IRPF, verdade? O poder adquisitivo baixa. Entón, estás tocando, e en Galiza resulta que temos, como dixen antes, as pensións máis baixas de todo o Estado español. E por eso non lle vai afectar o IRPF, polo tanto non minta vostede. Non, porque, home, non lle vai afectar a suba das IRPF. Depende das pensións, porque hai algunhas pensións... Claro, depende das pensións, efectivamente. Pero mira... As máis altas... Sí, pero as pensións, por exemplo, as máis baixas, as das viúvas, por exemplo, de 300 euros, de 250 euros ao mes, vai subir verdade? O IRPF. Non, pero o complemento que se lle puña, que por certo, o bipartito lle puxo en Galiza, ese complemento está recortado e congelado, mentras estas persoas van ter que pagar máis IVA por todo, pola barra de pan, pola bolsa do leite, por todo. Por tanto, son recortes sociais e nas capas máis débiles da sociedade. E finalmente unha cousa, xa hai que ser patético, xa hai que ser lacayo, para chegar ao Consello de Política Fiscal e Financeira, comprobar como mesmo hai comunidades autónomas do Partido Popular que chegan a absterse diante dos recortes do goberno español e os galegos non. Temos un goberno tan lacayo que chega e vota sí, buana. Logo di, foi sí, pero foi un sí crítico. Foi sí. Asúmese todo isto. E son recortes que ademais hai que aplicar tamén en Galiza nos propios orzamentos da comunidade autónoma. Mire, o único que digo é que diante disto non vale nin a resignación nin o derrotismo.
hai alternativa e podemos sair adiante se confiamos nas nosas propias posibilidades e, desde logo, se se fai unha política económica absolutamente alternativa a eses criterios emanados dende Bruselas, emanados dende Madrid, que nos conducen literalmente ao abismo. Pero sí podemos sair desta se, insisto, se fai unha política económica que non está en función da banca privada. Esa é a cuestión. Nos Señora consideramos Seoane. que as políticas económicas tiñanse que ter feito desde hai anos, desde o ano 2008, cando outros negaban a crise, e cando, por certo, o Bloque Nacionalista Galego apoiaba os orzamentos do señor Zapatero. Negue vostede o que negue vostedes, o Bloque Nacionalista Galego, co señor Quintana á cabeza, viña a Galicia dicindo que había 65 millóns de euros máis, porque vostedes apoiaban, Emenda, sí. e eran vostedes o balón de oxígeno do señor Zapatero en Madrid, Pero non estamos a apoiando falar os destas... orzamentos, os presupuestos generales del Estado do señor Zapatero. Polo tanto, Había non bancarización. negue vostede todo este tipo de balóns de oxígeno que vostedes lle brindaron ao señor Zapatero e ao Partido Socialista Obreiro Español durante anos, os orzamentos. E eu ao que me refería con que non haxa máis recortes sociais é que este goberno da Xunta de Galicia durante estes 3 últimos anos ten adicado 7 de cada 10 euros dos orzamentos, por certo, recurtados, porque é certo, temos os mesmos orzamentos que no ano 2004, no ano 2005, e estamos aplicando 7 de cada 10 euros aos servicios sociais, á educación e á sanidade. E seguimos coa lei de dependencia, cumprindo a lei de dependencia, pese ao que o goberno central de Zapatero non pagaba o 50% que lle correspondía, e facíase cargo a Xunta de Galicia. E estamos atendendo a máis de 61.000 dependentes en Galicia, cando vostedes deixaban menos de 15.000 atendidos. Estamos atendendo aos maiores, estamos atendendo a educación, estamos atendendo os servicios sociais. A min gustaríame ver como vostedes aplicaban os orzamentos, porque non aplicaban vostedes 7 de cada 10 euros dos orzamentos. Certo é que agora son menores, pero estamos blindando os servicios sociais en Galicia, gracias a esa serie de axustes que se teñen dado desde o 2009. Si continuásemos na deriva pola que nos levaron o Partido Socialista Obreiro Español, apoiado, e insisto, e non vou a rectificar porque é o certo, señor Vieito Lobeira. O das pensións é falso, O das pensións é falso. Apoiados, o Partido Socialista Obreiro Español, apoiados polo Bloque Nacionalista Galego nos presupostos generales del Estado, cando non había recortes, cando non había recortes, que se diga todo. Cando se gastaba máis do que se tiña, cando se gastaba máis do que se tiña, vostedes apoiaban a desfeita do señor Rodríguez Zapatero. E insisto, nós chegamos ao goberno e desde unha perspectiva responsable, que é o que teñen que facer os gobernos, gastamos o que tiñamos. Estamos aplicando o que, insisto, 7 de cada 10 euros a servicios sociais. É certo que nun momento de restricción económica, de crise económica, como nunca se ten visto. E vostedes, en época de bonanza, non estaban aplicando 7 de cada 10 euros a servicios sociais, a educación e sanidade. Estamos facendo un hospital en Vigo, que é unha realidade, que aí está casi o 80% da estructura feita. Conseguimos equipar o hospital de Lugo, que vostedes deixaron nun edificio sin ningún tipo de utilidade. Por lo tanto, dentro, insisto, dunha crise económica profunda da que non somos responsables, da que é responsable, e insisto, deberían de ser máis precavidos co que di, señora Gallego, porque agora vir aquí a falar de alternativas económicas, hai que ter, sinceramente, con todo o respeto, hai que ter bo papo, porque vir aquí o Partido Socialista Obreiro Español a falar da situación dramática de moitas familias, cando nos levamos falando da situación dramática de moitísimas familias españolas desde o ano 2008, cando vostedes negaban a crise económica, cando falaban de plus de resistencia da economía de Galicia, e cando facían oídos sordos a todo o que viña demandando a sociedade galega e española, me parece que en lugar de facer tantas alaracas das políticas alternativas socialistas, deberían de apoiar e arrimar o ombro nesta situación de especial crise, de especial dificultade. Eso é o meu modo de entender. Estamos xa casi fora de tempo, se queren un minuto cada un. Está moi ben que entenda eso así, señora Seoane, é unha pena que non lle teña dito ao seu partido político cando había situacións de dificultade e o Partido Popular únicamente se aproveitaba desas situacións para sacar rentabilidade política, como todos os ciudadanos coñecen neste país. Mire, o
señor Rajoy parece que tampouco lles paga a vostedes o 50% da dependencia, non? Polo menos foi o que dixo a señora conselleira. Non como vostedes. Polo menos foi o que dixo a señora conselleira, non? Ela reclamaba sempre ao señor Zapatero. Ahora reclamamos, non como vostedes. Vostedes calaban a boca agora de Zapatero. Señora Sebaneu, non interrompín. Teña vostede un pouquiño de respeto polos que estamos Que falando. nos queda moi pouquiño tempo. Mire, vostede pode disfrazar o que queira. A realidade é que os ciudadanos de Galicia, dende que goberna o señor Feijóo, son máis pobres, hai máis parados, teñen menos prestacións sanitarias, teñen que pagar os medicamentos que nos pagaban, baixoulle o nivel adquisitivo aos pensionistas, os desempregados teñen hoxe menos dereitos, os traballadores teñen hoxe menos dereitos. Esa é a realidade de Galicia e temos un presidente que en vez de estar afrontando esta realidade e de dar a cara e de explicar que vai facer con ese recorte de 225 millóns de euros que lle exixe o señor Rajoy para o presupuesto do ano que ven, ou que vai facer para parar ese impacto brutal na economía galega, e digo na economía, estou falando das persoas de Galicia, deses 1.625 millóns de euros que vai supoñer ese recorte que acaba de facer o señor Rajoy e que o señor Feijóo aprobou, en vez de estar dando a cara, en vez de estar aquí en Galicia, está de ruta electoralista. E nós, os do Partido Socialista, vamos a estar onde está a xente, protestando nas rúas contra o maior recorte da democracia e contra unha política que, insisto, non ten nada que ver coa recesión económica, é ideoloxía pura e dura, solo que disfrazada de disculpa de que é o que hai que facer. Miren, hai máis países na Unión Europea que están con dificultades, máis países que a España, e están aplicando unha política económica totalmente distinta. Políticas precisamente para activar o crecemento. Eu o único que lle pediría ao señor Feijóo é que dé a cara, que explique ante os ciudadanos o que vai facer para evitar ese impacto brutal en Galicia sobre as persoas que viven en Galicia desas medidas do señor Rajoy e que emplace ao señor Rajoy a que cambie a súa política económica. Por este camiño, o único que vamos é a máis paro e a máis recesión. E xa me gustaría a min non acertar, pero desafortunadamente todos sabemos que é así, incluído o señor Rajoy e o señor Feijóo. Señor Lobeira, pero un minutiño. Sí. Eu non sei se este discurso que acabamos de escutar do Partido Popular o creen os propios membros do Partido Popular. En todo caso, que o contrasten coa rúa. Isto de que, porque ao final do que se deriva de todo isto é que vivimos moi ben. A sanidade bota por fora, os servizos sociais son espléndidos, a dependencia, as persoas que están dependentes están perfectamente atendidas, a atención á terceira idade, o ensino, está todo maravilloso, e, por tanto, pois non sei, o Partido Popular é un partido fantástico, son uns campións, e o están facendo todo perfectamente ben. A xente non pensa iso, E constame moita xente do Partido Popular, votantes do Partido Popular, constame que non pensan iso, E non están de acordo con este tipo de medidas. Alá vostés, no seu maravilloso mundo interior, sigan pensando o que queiran, pero as consecuencias desa política son, como dicen, devastadoras na maioría da sociedade galega. Miren, nós, o Bloque Nacionalista Galego, o 27 de xaneiro do ano 2011 apoiou unha folga xeral, en solitario, por certo, contra o goberno do Partido Socialista, pola posta en marcha dunha política económica que gozou do apoio naquel momento xa do Partido Popular estando na oposición. O 27 de xaneiro de 2011 houve unha folga xeral. Neste momento danse circunstancias máis dabondo como para rexeitar na rúa a nivel social, mas tamén a nivel político, institucional, o que son as medidas absolutamente cruéis contra, neste caso, contra o pobo galego. A nos, desde logo, o Bloque Nacionalista Galego, nós non nos imos rendir con isto. E o que queremos é trasladar unha mensaxe á sociedade de que, de non resignación, de que lle hai que plantar cara a isto, hai que chamarlle as cousas polo seu nome, estánlle roubando ao pobo, están saqueando ao pobo, estánlle quitando e degradando os servizos, as conquistas históricas que tanto custou ter neste momento. E é un goberno do Partido Popular que non ten dereito a facer o que fai, non ten dereito. E por iso, nós, desde logo, imos apoiar todas estas medidas de movilización, sabendo que a batalla non está perdida. O Partido Popular non é invencível. A señora Merkel non é invencível. E non hai forza que poida botar abaixo do bregar a un pobo, como é o pobo galego, cando se pon en pé. E ten
tido demostracións na historia de que sabe poñerse en pé, e nós imos intentalo con toda a forza que teñamos nas nosas mans, que efectivamente se poña en pé e lle pare os pés ao Partido Popular e a esta política económica absolutamente suicida. Para O rematar un Partido minuto. Popular, efectivamente, señora Gallego, acaba de escoitar vostede o señor Lobeira, foi leal cando tivo que ser leal co Partido Socialista. Por lo tanto, póñanse vostedes de acordo cando houbo que remar a favor de determinadas medidas. Por suposto, non apoiamos a congelación das pensións. Por suposto, non apoiamos a congelación das pensións. Non se pode reescribir a historia, María. Non se lle pode tratar aos ciudadanos de idiotas. Os ciudadanos son inteligentes. Espera que termine. Son inteligentes. Non interrumpes ti tampouco. E así podo acabar co Dios que mío, como intento eu a vostede. decir. Acabades con todo iso, sí, perdón. A ver, Vamos a intentar a ver, continuar e decir que cando o Partido Popular tivo que apoiar determinadas medidas adoptadas polo Partido Socialista porque eran absolutamente imprescindibles para salir de determinados baches, o fixo. O Partido Socialista non está actuando así, a pesar de que é o responsable da situación dramática. E nós levamos falando de situación dramática, señor Lobeira, durante os últimos 5 anos. Porque este país ten 5 millóns de parados gracias ás políticas erráticas e erradas do señor Zapatero e do Partido Socialista Obreiro Español, por máis que lles dou a vostedes que sigamos recordando o que é unha realidade e o que sabe efectivamente o pobo galego e o pobo español, que foron medidas absolutamente desencamiñadas para non lograr o crecemento económico a que vostedes agora pretenden chegar. E nós o que intentamos é, desde un punto de vista responsable e doloroso, porque non, desde logo nós nin queríamos subir o IBE, nin queríamos subir o IRPF, nin queríamos baixarlle a paga extra aos funcionarios. Pero temos un 9% de déficit, mentíusenos en todo o que ten que ver co traspaso de poderes, e temos que facer unha serie de axustes. Estamos intentando facelos coa mellor boa fe. Entre outras cousas, tamén lle baixamos o soldo a todos os gobernantes. Entre eles, hoxe, sabíamos que o goberno da Xunta vende a aprobar as medidas para recortar un 7,1% dos soldos de todo o goberno, de todos os altos cargos. Non, pobriños non. Pobriños todos aqueles que están a sufrir efectivamente a crise económica. Os 5 millóns de parados deste país. Esos son os primeiros que nos preocupan. Por lo tanto, vostede non veña aquí a lanzar mensaxes electoralistas nin a decir que o Partido Popular é imbatible. Por suposto que non somos imbatibles, pero estamos intentando facer todas as medidas responsables que este país merece e precisa neste momento. Ben, pois hasta aquí foi todo. Eu agradezo os 3 deputados que me acompañaron nesta mesa, a Bieito Lobeira, a Carme Gallego e a María Seoane, que estuveran connosco, e tamén a todos vostedes por seguir un día máis.